O domingo 4 de agosto o pobo de Loñoa volverá a viaxar ao pasado para homenaxear as súas xentes e a súa historia. A Festa Etnográfica de Pereiro chega á súa quinta edición. En Pereiro non olvidamos de onde vimos e por eso, entre outras cuestións, facemos esta festa. Non? Facemos esta festa para recordar o que éramos hai unhas decenas de anos, tampouco moitos. Facemos esta festa para recordar, efectivamente, as dificultades que pasamos e como este pobo loitou para que hoxe sea un sitio que atrae xente, cando aquí emigrou xente, e un pobo, en definitiva, orgulloso da súa historia e orgulloso dos seus antepasados que fixeron que hoxe teñamos unha posición de privilegio. O programa inclúe diferentes actividades e obradoiros para todos os públicos, porque do que se trata é precisamente de que sexan veciños e veciñas, pero tamén visitantes, os e as que se convirtan nos protagonistas. Nos esta festa queremos que sea popular, non queremos facer grandes actuacións, nin invitar a moitísima xente, que por suposto aquí está todo o mundo invitado, todo o mundo se acolle, pero o que queremos é facer unha festa realmente do pobo, unha festa do pobo da contorna e unha festa auténticamente orixinal. Por eso, huimos das grandes actuacións, huimos dos grandes persoeiros e facémola dunha maneira modesta, pero porque queremos que sexa o mellor reflexo do que foi o noso pobo.